xogado, sempre falamos da importancia deste tipo de xogadas nun campo complicado como é o de Carballo, un equipo que recibe poucos goles, o Bergantiños, e así, igual nun xeito non tan brillante como noutras oportunidades, pero este Pontevedra si vai sacando esa efectividade que lle permite estar moi arriba na taba clasificatoria. Se están a ver, 1-0 de Kevin o 2-0 de Capi, dúas accións ademais moi similares. E así, partidos como este son os que che dan campeonatos, claro, os que che dan títulos. Incluso non xogando ben e sin facer moito máis co rival, que non vin o partido, por suposto, non sei se é o caso, pero sí que nestes campos os campeóns ao final son donde certifican o seu liderato. Na segunda metade tentou no Bergantiños, acción para polémica, un par de lanzamentos que se foron aí, como viron, o traveseiro, pero así quedou a cousa. Incluso Pontevedra puido aumentar a diferenza. Ao final, Bergantiños 0, Pontevedra 2.